María Oruña texe esta nova novela de misterio que a María esconde arrador dunha boleta chamada La Giralda, na que aparece morta pois unha muller, Judith Pombo, que era a encargada de organizar unha festa en homenaxe a un extenista, pero ela aparece morta nun cuarto pechado. Entón, a partir de aí, a tenente galega Valentina Redondo ten que tentar descubrir que é o que pasou arredor disto, non? É un pouco o tipo de novelas desas que nun cuarto pechado non hai maneira de entrar, de sair, non se sabe que pasou, pois María Oruña, a partir desa idea, vai nos texendo unha historia de misterio, o que a Marea esconde.